un día triste, transmitir a solidariedade ao goberno, ás familias e na esperanza de que unha vez máis pensemos que este sexa o último, non? Había tempo que non se producía un asesinato, pero realmente os terroristas todavía están aí, todavía poden facer daño, portanto, o primeiro que procede é lamentar o acontecido, non?